Bueno, nada, hoxe especialmente indignados no bloque. eh, a verdad que xa non se pode pedir máis do nivel de incompetencia que temos. Eh, e vou facer unha afirmación que é absolutamente soberbia, pero eh, si o bloque chega a estar xestionando o Concello nos últimos 8 anos, isto non teria acontecido, dicir, esta noticia nunca teria acontecida. Simplemente vou facer unha reflexión. Cando o Next Generation solicitou a Vedra un proxecto que supuxera eficiencia enerxética para o Concello por valor de 2 millóns de euros, Carlos propuso facer beirarrúas e xustificou estas beirarrúas porque a xente iría andando e non en coche. Obviamente denegáronllo. Solicitámoslle, por favor, que o pensara varias veces, que tiñamos proxectos como a mini residencia e o centro de día que eran de unha urxencia desmedida. É unha auténtica vergoña a onde nos levaron. Simplemente tiñan que ter collido o proxecto que presentara Fermín e ter solicitado, por exemplo, que fora con criterios de sostenibilidade. Houberan yo aceptado, sin ningún problema. Agora xa é imposible acollerse a esas subvencións. Temos o que queremos, sin máis, temos o que queremos. É dicir, entre todos os veciños eleximos que nos xestionaran unha xente que son unos auténticos incompetentes, que levan a Vedra á decadencia absoluta, donde baixamos de 5.000 habitantes, donde ano que ven temos 200.000 euros menos de orzamento por esa baixada, donde nada se move dende fai casi 20 anos. É un permanente día da marmota. Resulta prácticamente insoportable. Si a xente maior, que é realmente que mantén a esta manada de zánganos, non se dá de conta do que está acontecendo, bueno, temos un problema colectivo. Eh, En fin, nada, indignación absoluta, unha vergoña que sentimos insoportable porque o proxecto foi noso, presentamos nos un proxecto, puxémonos de acordo co alcalde de Boqueixón, sentamos os dos alcaldes á mesa, conseguimos que se pactara unha moción con unha temporalización na que construíamos un centro de día e unha mini residencia e mexan por nós. É dicir, a última noticia que temos é de fai un ano e medio dicíndonos que bueno, que o mellor invertían 600.000 euros arreglando a Casa da Cultura, que é unha merda que temos ali en San Fins. En fin, non podemos facer nada máis. Cando vos crucedes coa xente do PP, botadello en cara, polo menos. Que xintan a vergoña que sentimos todos por este tipo de noticias. E nada máis. Perdonade, en fin, nada, unha vez máis, sin máis.